Opa, xentiña da boa! 100% mascarpone galego, con leite e nata de máxima calidade. Cuidado, a fábrica está aquí. E a 20 kilómetros, como moito, é onde están esas vacas. Aquí traballamos con calidade. A súa versatilidade é brutal, tanto como para doces como para salgado. E que imos a facer con este mascarpone? Ideal para un tiramisú. Pois por aí imos. Imos facer un tiramisú. Dos ricos, Algún diredes, os que estades aí dicindo xa é segundo que faz. Tes razón. O primeiro fixemos, que rico estaba, con licor café. Claro, pero este vai para nenos. Este vai unha parte crocante moi interesante. Díxome o gran Rafa Durán que controlaba unhas galletas que estaban caralludas, espectaculares, riquísimas, crocantes. Incluso xogaban con algún sabor. Dentro dos sabores, estiveron xogando co café, con galletas sabor a café. Entón dixo, temos este mascarpone de primeira calidade, temos estas galletas que se Rafa Durán presume delas, que lle saben ben, é por algo, porque este outra cousa non te dá, pero padal é de pico fino, señorito, Entón, algo sabrá, aquí temos que facer un mascarpone de primeira, un tiramisú de primeira. Bueno, que temos? 4 ingredientes. Como sempre, non? Azúcar, uns ovos, aquí uns biscoitos, este que cacao en pó despois para o final, que imos arreglar tamén algunha desas galletas, que xa proveinas, Xa as provei. O mascarpone e un pouco de café, nada máis. Café descafeinado, vamos pensar nos rapaces. Entón, hoxe non lle metemos nin licor café, nin lle metemos amaretto, nin nada. Para así podemos probar todos, vale? O boa, o pequeno, despois cada un, se quere, acompaña co que queira, xa me entendedes, non? Con esos chupitos aí. Chamamos polo gran Rafa Durán. Rafa, onde estás, compañeiro? Hola, Xoanqui, amigo. Oído en Taboada, chef. Que tal? Queres galletas? Eu levoche galletas, as mellores. De feito, vouche levar unhas galletas especiais para facer ese tiramisú, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Queres chiste, non? Papá, por que me botas guacamole pola cabeza? Cala e sigue comendo, Nacho. Preséntovos a Nelly Sobrado, de Galletas Xianas. Estamos aquí en Taboada. Graciñas por recibirnos, Nelly. Gracias a vos por estar aquí conmigo. O chef pediume que lle levara galletas para facer tiramisú. Vos facedes galletas? Sí. As famosas galletas Xianas. Sí. Son de manteiga, son de améndoa. Como se fan estas galletas? Originalmente eran unhas galletas moi típicas aquí de Taboada, concretamente da parroquia de Xián. Ajá. Son unhas galletas que, en principio, a súa elaboración era con manteiga, bueno, o básico dunha galleta, manteiga, fariña, azucre e ovos. Ahora cando rematemos, a ver se me das unha, non? Sí, por suposto. Son originarias de Xián, que Sí. é unha vila que está aquí cerca. Sí, é unha parroquia do pobo de Taboada, aquí na Ribeira Sacra. Bueno, o nome de Xianas ven de aí, de Xián. Entendido. E, bueno, nós, ademais da galleta de manteiga, pois quixemos innovar un pouco máis, e entón fixemos unha galleta de améndoa, con améndoa picada, e tamén fixemos unha variedade con café. Con café? Sí. E esa que tal irá para o tiramisú que quere facer Xoanqui? Eu creo que para o tiramisú, perfecta. Perfecta. Dime ti outra receita que che guste, que poida encaixar unha galleta Xianas. As galletas xianas combinan moi ben, xa sin facerlles casi nada máis, con todos os postres fríos, desde xeados a tartas frías, e incluso con queixos. As galletas, sobre todo as orixinais, as de manteiga, son unhas galletas que con queixos, a pesar de ser doces, combinan moi ben. Incluso creo que con foie tamén están boas. Con foie? Fuá, chaval. Xoanqui, compañeiro, vale che o produto? Vale, perfectamente, claro que sí. Pois graciñas por atendernos, Nelly.
e veremos que fai Xoanqui na receita. Bueno, encantada de tervos aquí. A ver se nos sorprende. Esperemos. Moitísimas grazas, de verdade, mira, e cousas bonitas son. Aparte de estar riquísimas e ser moi crocantes. Paráronse en facer un dibuixo, ademais, trisqueles, temos aquí Galicia, o mapa de Galicia, algunha uva, as illas Cíes que veio por aquí, as sons moi ricas. Sabedes o ideal destas galletas que teñen ese sabor a café que vai nos axudar a complementar co mascarpone, co café que xa temos descafeinado que temos aquí, máis co cacao dos ovos, vamos facer un tiramisú de primeira calidade. Bueno, a ver, non nos enrollamos máis. O primeiro que temos que facer é separar as semas das claras dos ovos. Aquí van a ir as claras que imos a montar nesa máquina, un chisquiño de sal, axuda a montar. E despois, neste outro cunco, que imos a sacar, aquí van as semas, que hai que batelas ben, con este azúcar, con estes 150 gramos, que son 75, máis ou menos, vale? Ben, polo tanto, isto para as cáscaras. Adiante, comezamos con... Vou facer unha cousa. Vos vou dicir o mellor xeito de quitar as semas, porque mira que hai trucos, vinte comigo. Xa as teño lavadas, o primeiro que fago, antes de entrar na cociña, lavo-me as mans. Pero bueno, por se acaso, queda algunha dúbida, vamos a volver a facelo. O mellor xeito, porque, de verdad, ves por internet, como separamos as semas das claras, como non sei que, va. Vou vos dicir como se fai dun xeito moi rápido e como se fai en cociña. Así, falta o trapo. E aquí, teño aquí outro. Bota a man e nunha toponada. Moi ben. O mellor xeito é así. Quitamos, apartamos e coa mesma vai directamente para a mao. Aí e aí. Este é o mellor xeito de separar as semas das claras. Despois, por aí por internet hai cantidad de cousas, xa veredes. Aí e aí. Ben. Aí e aí. Vale. E último. Vale, aí. E así acabamos enseguida. Non tardamos nada. Facemos un xeito rápido e de mellor maneira. Non hai outro como el. Fora. Isto, lixo. As claras metémoslle un chisquiño, nada máis, de sal. E isto vamos poñelo por aquí detrás. Agora, aquí, o que vou facer xa é mesturar. Aí vai. Os 75 máis 75. Bueno, casi nunca digo. Oxe, sí, porque cos postres hai que animarse a decir as cantidades, pero sí que é certo que poden variar, vale? Me refiro sobre todo nas salgadas. Nunca me gustou, por eso sempre falo, intento non poñer gramos na receita. Cando fago as receitas na casa e digo 2 culleradas, digo unha cunca, claro, a cunca é moi relativa. Pode ser unha cunca de 200 mililitros ou unha cunca de 500 mililitros, non? Buscamos sempre tamén intermedio, de todas formas sempre é proporcional. Mirade, aquí o que imos a facer, vou ir dando, primeiro vou ir para atrás, a montar a máquina, pero o que temos que facer é aquí darlle o suficientemente tempo como para que claree un pouco. Non fai falta que bote espuma por fora e demais, pero que claree un pouquiño, sí. Ahora vamos a parte de atrás, que así deixo o mecanismo xa listo, a máquina funcionando, para que vaya montando. Aí. E aí. Baixamos.
Agora sí. Tralla, 4, 5. O tope o 6, o 7. 5, 6, vamos deixar así. Que vaya montando, pouquiño a pouco, que vaya montando aí. Ahora nos co brazo. A darlle. Sincera de todo, eh? Esta receita, desde logo, non se fai porque non se quere. Porque cousa máis doada non hai. Mirade, aquí me queda, para que monten esas claras, aproximadamente 5 minutos. A min 5 minutos aquí dándolle o brazo, non hai como os quite tampouco, eh? Chiscamos un olliño e vémonos agora. Ata agora. Tardou menos tempo a máquina. Que eu, mi maría, así teño vices. Buah! De darlle, bueno, o que eu falaba antes. Non queremos que escume, pero sí queremos isto, vedes? Isto sí que o buscamos, eh? Isto é importante. E despois, con respecto... Vou quitar de aquí, porque non vai a ser que me caiga, que eu son así, son torpón de por sé. De por sé, Aí, quero aproveitar todo. Ven. Veña. Listo. Ai, para a pía. Bueno, vedes como teño montada as claras, verdad? Que están ben montadiñas. Ben, pois para aquí agora vai este pedazo de produto, este queixo. 500 gramiños, medio quiliño, de auténtico mascarpone galego. Cousa rica. E aí vamos a rompelo. Rompemos e envolvemos. Rompemos e envolvemos. Isto, por suposto, tamén vai para dentro. E aquí pasamos o chollo e mesturar o queixo, as semas, o azucre e as claras, sin máis. Eso é. Eso é. Quieto, ese vai para dentro aí. Fora. Agora, de arriba para baixo. Así. Con paciencia. Vedes? Eso é. Bueno, sei que o estades vendo porque teño a cámara esta, chamanlle a cenital, que teño aquí no cojote. E vedes, non podo con isto porque boto ya man despois, por aquí polas beiras, vedes? Así. Así gusta moitísimo, moitísimo máis, cambio conto. Que ben ule. Que ben ule. E polo de ahora, o único, claro, a que ule? Ula lácteo. Ten uns arumes, o queixiño lácteos tan característicos del, non? Aí está. Bueno, moi ben, eh? Creo que témolo. Prácticamente listo. Agora, collemos unha fonte. Esta que é moi bonita. E mirade. Vou poñer aquí e aquí, para que vexades. Isto vou non poñer aquí. Total, hoxe non usamos a cociña. Hoxe non usamos a cociña, hoxe non prendemos o lume. Imos traer para aquí e para aquí. O que imos a facer é poñer unha capa destes biscoitos e pringalos un pouquiño con este café. Mira, queda a medida, eh? Vale. Cubrimos co fondo e agora, isto sempre o facemos así, nunca metades o biscoito e despois metades, porque vais, rompe, seguro que rompe. Aí, a Isa. Esta Isa, seguro. Hola, Isa. ¡Hola, mi fillo! É que é mi hermana. Nada, ois. Aí vou. Estás na tua casa, eh? Nada, filla.
Xa non te avisei, dixen eu vou facer o café. A mí non tes que avisarme para nada, xa sabes que eres familia. Home, invítame un café, non? Eu non quero, eu xa estou aquí aromatizándome con un. Xa teño o fuciño impregnado aquí en café. Que estás facendo un para ti? Ai, faime moita falta hoxe, mira. Faiche falta, andas cansa? Ando moi cansa. Sí, Aí vai, un largo destes. un largo destes Un aí. largo, Vai ben a longo. bombe, ai, largo a mazo. Somos jalegos que non sobre aí, non? Veña, ven para aquí, mirade, Mira, Dime. xa teña nena catarrada. Pasou tan mala noite, tosiu tanto que non Oxe. dormín nada. Non dormiches nada. Nadiña. E dixen eu, Que andas bueno... a café xoxe. Mira para aí como ando. Oiches. Ai, Non ai, máis non ai, llevo ai, todo ai, azúcar ai, nin ai. nada. Ai, pero ben podía mollar unha galletiña Mira, desas. escoita. Isto é un mascarpone mesturado. Estamos facendo un tiramisú. Ah, vale, vale. Mascarpone triturado cos ovos, co azucre. Estamos montando. Ti fixeches algunha vez o tiramisú? Oiches, fixeches. sí, mais mira, acabasme de dar unha idea. E Porque cal? non tiña eu... No, digo, sobremesa, non tiña eu decidido aínda para o Nadal a sobremesa. Bo, esto E xa me deixa deche unha idea, claro. 4 pesos que hai que aforrar. Bueno, mas isto Andamos. gustalle a todo o mundo, eu creo, A todo o mundo. Verdad? Pois mira, Tiramisú. estou facendo especial agora mesmo o tiramisú para nenos, porque non leva nada de alcohol. E o que fixen co café foi descafeinado. Ai, va. Sabes? Bueno, este non será descafeinado, non? Ese Que non hoxe sei. necesito moita cafeína. Non sei, proba, a ver. Mira, pois Dime. a min gustaba moito tamén polo puntiño que ten, pero este tamén lle podes poñer algo, un puntiño de licor, non? Darlle aí unha alegría. Sí, Ao gordo. efectivamente, é como nos gusta. Pero eu estaba pensando, ahora nos cativillos e todos non lle puxen. Pero sabes que teño? Teño esas galletas que si queres Aquelas. proba unha si queres. Unha, Mira, veña, vouche probar este cachiño de aquí. Ese cachiño A de- ver, eu o tiramisú, bueno, fajo sí cun café normal, claro. Xa, Ajá. porque, pero, bueno, tamén non fixen descafeinado, tes razón, porque se aos cativos lle damos a mi madriña querida co azúcar que teño no corpo, así Suben lle polas damos unha paredes, cafeína. mi madre querida. Madre, ai, a botas destas tamén? E agora poñemos, ti sabes a gracia que lle dá? O toque que lle dá? Mira, facemos E nas así. mollas? Ahora vai mollada. No, estas non. Os outras sí, porque estas xa saben a café. A que sí? A que saben, pero saben ademais moito a café. Ai, pero non as provei nunca, mira que chuscas son todas dibuixadas. Sí, están moi ricas. E para facer esta receita, desde logo, é ideal. Ideal. Pois eu Cubrimos tiramisú así. teño unha amiga que tuvo en Venecia. Ajá. Mas xa me dixo, bueno, obviamente que é o típico plato dos italianos, que leva a típica sobremesa, vaya, dos Sí. italianos. Ajá. Díxomela, porque leva o amaretto, que é o Levou licor da amaretto. velá. O licor, Licor da efectivamente. velá italiano, que eu penso que é como o noso licor café, Bueno, é da Non. velá, é que mirar un pouquiño Máis máis, ou menos. máis doce ou así, pero sí, para eles Pero é unha debe ser- representación claro, debe ser como estatal, para nós. non sabes? Aí está, o licor café. Que dixen, pois xa podían vir mercar aquí o licor café e botaban yo tiramisú. Verdad, e En así lugar do amaretto. aprendían un pouquiño a facer as cousas en vez Home, de digo eu. amaretto ese. Co que somos aquí Pero de está licor boa café. pinta, Sí. Ti queres de licor Ten. café dese moi doce, moi doce, moi doce, ou custa dese do que dá tralla, do que ten tralla? Non, eu do 12 máis ben, Tienes do 12. Sí, o que dá tralla a mi madriña, daquela acabo reventada. Ai, Vou sí. dormir. A min dame sono, eu bebo... Estas cousas danme sono. E dixo eu, poderíamoslo facer con viño Sansón tamén, porque eu son moi fan, do ese viño como- 12, ó. Eso como a tarta da boa. Sei un ese porque é o de toda a vida, das aboas, non? Claro, é o que hai por casa sempre para facer os 12. Podíamos facelo igual, por que non? Claro, damos aí unha chispa, non? Damos aí unha alegría. chispa, 12. E claro, ese é o que temos para o que lle chaman a tarta da boa, non? Sí. Viñalo. Ai, mira que ben coloquediño soy. Sí, este foi podemos Luís. xogar, a ver, tira aí, a ver se Sabes? derrumbalo. Tiramos os dos do mesmo lado. Tiramos a derrúmbalo. Este foi Luisinho. Ah, moi ben, moi O ben. Mira que ben axudamos, chupa sabes? paras. Oh, pero Luisinho. É ora outra capa, bueno, pero este... outra capa. Este xa me para aí estaba ahora un cachiño co café. Ah, non tarda moito. Home, hai que deixalo a refriar un pouco. Xa o sabes, non? Claro. Así. Vale, pois nada. Empapo ahora con un pouquiño de café descafeinado. É este? Lle botas este? Para despois, ao final. Ti non lle botas despois ao final? Sí, un pouquiño así por riba. Un pouquiño por riba. Peneirado tamén. Oes, mira unha cousa, por que non miras aí no caixón? Aquí. Aí, que hai un machucador aí, ese Sí. morteiro, saca dai. E me machucas aí 4 ou 5 Ah, vale. galletas Destas. destas. Ah, Destas bonitas. Esas bonitas. Mira pa aí, ó. Chulas son, Que verdad? original, sí, que originais son, mira. Ca conchiña. Moi ben, A máis de boas. Aí vai. Outro piso botamos aquí. Veña, que parecemos aquí constructores, mi madre. Botando pisos. Veña, máis mascarpone.
Pero este está moi Máis bo. tiramisú. Ben fresquiño da neveira, está moi bo, verdad? Este que yo vas poñer por riba tamén. Eso despois no empratado, botamos... Estas galletiñas. Esas galletiñas quedamos no empratado e quedanlle moi ben. Ando cas linguas ou co caculler. Caculler creo que vou un pouquiño máis rápido. Así. Estás me facendo a boca auga, Xoanqui? Sí. Home, eu xa mollaba agora uns biscoitiños deses aquí no café. Xa Mira, che digo. non tardaremos moito, que No. estamos agora a piques de rematar, non te preocupes. Ala, mira, Peixe, che quedou aquí un polviño para poñerlle Vou a aí. quitar isto de aquí, que xa non me fai falta. Pois moi ben, E usa aquí a Está culler. moita idea esta de que sexa crocante con biscoito, non? É que, sabes que? O que pasa co biscoito, o que pasa é que ablanda. E despois, outra cousa moi interesante Claro. para facer esta receita é a que a galleta sabe a café. Claro. Entendes? Entón xa invita, e Sí. encima, claro, xa invita a que fagas este tipo de receitas. Sí, é Ora, doada de todo, despois no empratado é cando volvemos a integrar outra vez esta galleta. Ahora imos a rematalo ben. Vale, Imos moi a ben. poñelo bonito. Aí. Queda algo máis por aquí? No. Xa verás. Así. Ahora estendemos así un pouquiño e cando metemos o cacao. O cacao, ese. Pero colleme unha peneira, a ver se había baixo unha peneira. Claro, como este. Váleme perfectamente, É varios. outra máis grande. Ese váleme Este. moi ben. Aí está. Aí está e aí está. Moi Fora. ben, E agora, con isto, metemos aquí así, e vamos dando así toques, e imos pechando todo. Bárbaro, pintaza. Pois eu vou facer isto mesmo, xou verás, po Nadal. E despois- quedo como unha campeona, oiches? Porque ademais vas a flipar, porque agora vamos a facer un emplatado tamén bonito, O primeiro que temos que hacer é deixalo a refriar. Vale. Imos a chiscar un olliño e deixamos a refriar a neveira pois Ai, unhas vale, 2 horas. primeiro. Eso vai despois. Claro, que senón, Ora, efectivamente. quédanos para o emplatado, quédanos o tiramisú, as galletas que seguimos usando, isto xa podemos recoller. Agora, mentre chiscamos un ollo e poñemos isto a refriar, aí o facemos e recollemos todo isto. Veña. Porque nos vai axudar, non? A Sí, recoller. home, sí, que che axudo. Veña, acabo o café, a recollemos. Chisquiño, 1, 2, 3. Agora. Ben. Collemos un emplatadiño para Isa, Para que aprenda e tal, que vai a chejar este Nadal. E así ten as cousiñas chulas para imitar, para poder facer. Facemos unha cousiña así, vedes? Facemos así, con cuidado. Retiramos e retiramos. Ven para aquí atrás. Aí está. Fora. Quitei o primeiro anaco. Para min. Para que agora me saja bonito. E agora. Veña, vai este anaco, Vai un bo trociño, A quen lle toque. Aí está. Arriba. E poñemos aquí. Aí. E aí. Fora e fora. Collemos a galleta que Isa machucou e brotamos. Sigue crocante. Todo por aquí está moi crocante. Tiramos unha pouca por aquí. Eso, Metémoslle unha, por suposto, mira aí, con Alicia aí no medio. E unha folliña de verde, para que quede bonito. E listo para comer. E non me digades que non é un postre, unha sobremesa, donde podamos, con 4 galletas, un pouquiño de café, e con un mascarpone facemos este luxo. Teño aquí estes grans de café, que, por suposto, van a caer tamén así no prato. E aí temos unha sobremesa, lista para comer. Vémonos agora, aí na esquina da mesa. Ata agora. Cun queixo mascarpone e unhas galletas galegas, imos facer o tiramisú perfecto. Nun cunco mesturamos as xemas co azucre e reservamos. No robot de cociña montamos as claras a punto de neve. Mesturamos o queixo mascarpone coas xemas e as claras. Montamos o tiramisú cunha base de biscoito empapado en café, unha capa de mascarpone e outra de galletas e así sucesivamente ata culminar con cacao en pó. Arrefriamos, empratamos
e listo para comer. Postraco, dos vos, 4 ingredientes, vale, 6. Pero que non estamos de acordo con que está moi rico. Bueno, non sei vosotros, eu xa o catei. Antes de, no camiño xa que o fixen así con unha culler. E isa tamén, que veu por detrás e non vai suxear. Bueno, sin máis, penso que tendo un bon produto como temos aquí en Galicia, con estas galletas que son impresionantes, con este mascarpone que é brutal, con un poquinho de café, pois facemos estas cousiñas, unhas virguerías. Non fai falta moito para sacar os mellores postres e polo menos donde nos sintemos moi identificados. Porque sí é certo, tiramisú é italiano, solo italiano e tal. Pero aquí temos o produto para igualalo, eu hasta diría para melloralo, que non lle parezca mal a ningún amigo italiano, Pero estou convencido delo. Bueno, un biquiño, unha aperta e ata outro día. Ñam, digo chao.